O primeiro paso logo de dous anos de traballo está dado para que a Ribeira Sacra se converta na cuarta reserva da biosfera de Lugo e a sétima de Galicia. O espazo natural que inclúe as serras do Oribio e Courel aglutina 23 concellos, 18 de Lugo e 5 de Ourense. A candidatura foi presentada oficialmente esta mañano o Concello de Pantón temos a sorte de ter un gran patrimonio natural, un gran patrimonio cultural, de incalculable valor, e dentro da Xunta de Galicia traballamos para a súa conservación, para preservalo, pero sobre todo tamén para recoñecelo. A partir de mañá, o documento co que se aspira a obter o recoñecemento da Unesco someterase a información pública tra a súa publicación no DOGA. O segundo paso é remitir o texto que avala a candidatura ao Comité Español do programa Home Biosfera previsiblemente no vindeiro mes de decembro. É un plan de futuro que nace con boas perspectivas, co apoio de todas as entidades, coa participación de moitas asociacións, de moita xente, e, por tanto, temos un territorio que cumpre sobradamente os criterios da Unesco e que ten calidade e que ten coherencia, e esperemos que iso o recoñeza a propia Unesco. A declaración definitiva podería chegar no primeiro cuadrimestre de 2021, ano Xacobeo. Chenda a deputación provincial, queríamos estar hoxe aquí presentes nesta presentación da candidatura desta reserva para a UNESCO parece nos importante que todos os recursos, tanto paisaxísticos, naturais, como gastronómicos, que esta zona ten, se representen nesta proposta. É ilusionante que no ano 2020 ou 2021 podamos ter xa esta resposta da UNESCO e contar con unha reserva máis a nivel provincial e a nivel autonómico. Deste xeito, a superficie protexida en Galicia baixo a figura de reserva da biosfera acadaría o 34% do territorio. A declaración non levaría aparellada a promulgación de novas normas nin a introdución de usos máis restrictivos na área protexida.